O alcalde de Chantada anunciou hoxe que se volverá atrás o plan especial de protección do casco histórico aprobado inicialmente no 2015 pola corporación. Este documento recibiu unhas alegacións que se recollerán en gran medida e o plan volverá a reiniciar o seu percorrido coa base xa aprobada. Unha das cuestións que xeraron máis debate dous anos despois foi a previsión dun aparcadoiro na parte traseira das casas do casco vello en paralelo co paseo fluvial. O xoves estuvo aquí un membro do equipo redactor da Coruña e, bueno, pois pues, falamos desta cuestión. Eh, o que está claro é unha cousa que, para, para entendernos todos, o único que se fixo co Pepri na zona antigua foi aprobalo inicialmente. Aprobalo inicialmente, eu penso que xa o dixen en outros medios, que non había chegado a documentación completa, que isto non é unha cousa do ayuntamiento, nin que estemos ocultando nada. Eu digo moitas veces, eu que quero que salga un pepri de chantada e un plan xeral de chantada o máis axeitado posible as, as intencións e as necesidades da cidadanía. Non? Eu non teño interés ningún, non teño finca, non teño casa, non teño nada que andar, eh, digamos, maniobrando por aí de ninguna maneira. Non? e concretamente do PEPRI o que vamos facer é retrotraelo fíxose só a aprobación inicial que está aí que fixose unha serie de alegacións que se van a retrotraer para pasalo a ca reformas pertinentes a outra vez a aprobación inicial e seguir coa tramitación pa diante o que está claro é que bueno, vos, eh, eu sí que vim outro incluso por este medio de comunicación eh, unha persona que falaba pois, pues, abertamente e un pouco cabreada eu entendo, se si non Eh, se si pensa que se vai a votar ali bueno, pues, non sei cantos metros cuadrados de formigón para facer apargamentos eso non é verdad e en todo caso, eu tamén o dixen aquí na outra reunión que tuve a todas esas personas que están digamos nas traseiras da zona antigua hacia as piscinas aos propietarios que teñen aí fincas se vai a chamar e se vai a negociar con eles a ver que queren facer ir realmente desa zona. E poñelos un pouco de acordo. O que non podemos é, eh, bueno, pois se si están, tres que queren unha cousa, dous outra e unha outra, non. Mire, poñasenos de acordo, senón nos temos que eh, tomar decisións. Podería quedar así a porta aberta a anulación do proxecto para a construcción deste polémico aparcadoiro. Que a colaboración da cidadanía, por suposto, pero, pois pues, vamos a, insisto, retrotraer o PEPRI, empezalo casi de novo, por así decirlo, porque tamén hai outra algunha outra cousa que non eh, nin a nós mesmos nos non gustaba, non? Por exemplo, onde hai pois imagínate en calquer rúa da zona antigua onde hai eh, pois dúas ou tres casas con dúas eh, dous pisos e un aproveitamento baixo coberta e o pepri eh, ao lado desas había outra que non se arreglaba é un exemplo, non? e o mellor deixaba con un piso e un aproveitamento baixo cuberto. a mi pareceme máis normal que se consolide non? sempre cando o patrimonio nos deixe